Geranios encantan, Decían aí, non, que os geranios plantan as persoas maiores, e é verdad que non, tamén hai os novos que plantan geranios, e tamén os maiores plantan guineanas, que de verdade que son todo flores fermosísimas. Home, mira, para os geranios e para as guineanas e para cada tipo de flor non hai idade. Oiches, isto non é nin gerano nin guineana, isto que é? Isto, É citronela, neno. Pero un momento que hai un stop mosquitos. Ollo. Oi, moito me presta a min estar pola noite agora no Bran, aí que teño unha mesa de pedra fora da casa ali en Friol, ceando, pero claro, os mosquitos comente. E ti dis que está o mellor? Mira, isto é o mellor, oiches, esta planta, a citronela, arrédache todos os bechos, moscas e mosquitos, e así pola enriba da mesa e podes tear tranquilo, pois senón comente vivo. No. Para as moscas eu xa teño 40 anos e toda a miña vida levo visto, este parece un cartucho, non é un cartucho. Parece un petardo. Hai xente que non coñece isto, Estaredes na casa, madre mía, pero como non van coñecer? Hai xente, e comprobámoslo aquí no equipo, pasa que, ahora vou quedar fatal. A ver. Teñolle que dar xusto ao revés. Aí vai. Xa vai caendo. Sí, isto non é maxia, non son David Copperfield. Non son Luis de Matos. Isto é a cinta atrapamoscas. É verdade que non é A vista non é gustosa, pero é efectiva, Rocío, non te rías. Non me río. Mira, pai, Eu anda que non teño visto estas cintas repletas de moscas. Rara vez vin estas cintas así valeiras, según vecho pillao. Eu teño visto moitísimas. Por que apostas? Mira, eu aposto pola cinta. Eu creo que vou quedar todo o que queda da hora galega así. A ver quen funciona máis, a citronela ou eu. Pejao nun brazo e xa tes así, unha cinta en cada un. Citronela, esas cintas atrapamoscas, pero tranquilos porque hai outros remedios, hai máis remedios. Estos funcionan, pero remedios caseiros que podedes facer vos na vosa propia casa con cousas moi sinxelas tamén funcionan abondo. Ánxelo de Almacén Seladio chegou a calor con el moscas e mosquitos. Temos aquí un utensilio de toda a vida para matalos, pero hai moita cousa máis, non? Claro, temos a citronela, temos as plantas como o pelargonio para espantalos. Se buscamos maior eficacia, entón temos que usar sistemas eléctricos ou estes produtos de citronela que temos por aquí, velas, etc. Esta planta espantallos polo cheiro que ten. Correcto. A min chama moito a atención isto que tes aquí, podemos collelo? Claro, pois é unha raqueta para churruscar moscas, non? Basta así a facer un Roland Garros de insectos. Correcto, justamente. O máis eficaz é o spray insecticida. O que pasa é que non é o máis conveniente do punto de vista da saúde das persoas e dependendo de quen temos en casa. As velas, digamos, aromatizan, deixan un ambiente agradável e, ademais, espantan a unha certa cantidade de insectos. Repito, todo depende da superficie. Loli, ti con que repeles moscas e mosquitos? Bueno, pois mira, eu só teño aquí a man, aquí o tes, non sei moi, ZZ Paz. Un spray, non? Sí, un spray, porque non hai maneira. Era o manual. Este nunca falla, cando están quietiñas, pero normalmente non están moi quietiñas, pero cando están quietiñas, zas, pumba. Pero bueno, máis eficaz este, Sí. Como tengo abejas, azúcar y levadura de pan. Spray, ZZ, ou non sei como é, pero teños que matar, porque me fa moito daño, pícame. Non che pasa isto de estar dormindo e escoitar Sí, que che fan, sí. Estos produtos que tes aquí, véndelos todo o ano ou notas no verán aí como vai subindo? Claro, a partir desta época moito máis. Todo é proporcional á humidade e ás temperaturas que vamos tendo. No ranking de para acabar con mosquitos e moscas, cales sería? A pá matamoscas e o spray insecticida tradicional. Ian antes incluso ca plantiña. Claro, lógicamente. Pero mosca pequena ainda non é moita, pero hai destes grandes e aquí, claro, manchan xa roupiña e non é unha broma. Tens que ter armas contra ele. No, a ver, sinto moito, son moi animalista, pero estes teño que matalos. Comprei esta porque lle vi isto así fuerte para matar mellor, é peor que ninguna. En cada habitación unha paleta para matar moscas. Ya non temos moscas. Porque matallas todas. Pero ao darlle así, hai que pisarlas porque están un pouquiño no suelo, e xa empezan chorros e se escapan todas. Bueno, estamos falando moito de mosca e mosquito, pero vexo que tamén para formigas tamén hai cousa. É máis ben ese tipo de trampas, non? A formiga entra dentro da caixiña e consegue levar ese produto para o formigueiro e o formigueiro vai desaparecendo. Hai que practicar este movimento.